Na sede da UNED en Lugo apuran o último día de matrícula co comezo do curso. Vou me matricular de algúnas asignaturas do último curso en grado de Dereito. Pero boas noticias para os máis despistados, porque ampliase o prazo para matricularse nos máis de 20 graos e o curso de acceso a maiores de 25 e 45 anos que oferta o centro. Concretamente remataba hoxe, pero a Universidade comunicou unos que se ampliaría hasta o día 8. Moitos destes alunos aproveitaron para asistir ao acto de inauguración que estivo presidido polo director do centro, José Luis Prieto e membros do patronato. A súa presidenta e a alcaldesa de Lugo animou os estudantes nesta nova etapa que comezan. É unha ventana, unha porta aberta sempre a seguir fomentando a educación e o coñecemento que é sempre imprescindible na evolución pois, dunha cidade, dunha provincia, dunha autonomía e dun país. A lección inaugural correu a cargo de Joan Vázquez, secretario xeral do Eixo Atlántico, nun acto moderado polo vicerrector da UNED, que destacou o éxito deste servizo na provincia grazas á colaboración conxunta. Créanme, entre todos os proxectos e os grandes proxectos como este, eh, serían impensables sin a ayuda e a colaboración de todos. E é que a Universidade a Distancia permita a profesionais como este enxeñero informático ampliar coñecementos e renunciar o seu traballo. A única forma que teño ahora mismo de cursar o grado que quero é a distancia porque me permite compatibilizar o traballo e máis as clases. Son os que máis demandan estes estudos, pero hai nos de todos os perfis. O centro con aulas tamén en Viveiro, Foz e Monforte agarda volver a acoller os máis de mil matriculados do ano pasado. Creo que estaremos nos valores de matriculado curso pasado, é algo que nos, bueno, que nos enche de satisfacción porque tendo en conta o entorno universitario en xera a disminución do número de alumnos, eu creo que é algo moi positivo. Positivo tamén o feito de que pronto poderían contar con sede propia. A deputación que forma parte do patronato anunciou que a recuperación do Miño é case unha realidade. Que vai a ser referencia en todo o noreste de España, no cal se van a investir máis de un millón de euros na recuperación desas instalacións do antigo Miño abandonadas durante anos e tamén na recuperación do seu entorno. A nova sede que sustituiría a actual en Aluguer contará con case 2.000 metros cadrados para dar resposta ás necesidades de alumnos e profesorado a través de 16 aulas, laboratorios, biblioteca de acceso público, salón de atos e outras prestacións. Unha nova aposta para o futuro da formación universitaria a distancia na provincia de Lugo que pensa abrir o vindeiro ano un grau de criminoloxía. Son incapaces de entender a los